moi apropiado xustamente para a sección de sociedade civil de onde sae a idea e de onde sae a proposta. Acompáñanos na mesa xustamente para tratar ese tema Miguel Vázquez Freire, que trata ese como podría tratar múltiples temas. Podía acordarnos de sociedade civil antes de nada e estivo moi ben a escolla, pero realmente podía estar aquí acompañándonos para falar de educación, de literatura infantil, de ilustración. Casi todos os temas son próximos. Tamén está acompañándonos para presentalo Cristina Trigo, a quen coñecemos todos como coordinadora do Departamento de Educación do CEGAC, un lugar onde realmente dá gusto entrar a traballar con rapaces, con rapazas e nos mesmos a ser educados. Por lo tanto, teño palabra. Grazas. Ben, pois, para mí é un placer presentar hoxe a Miguel Vázquez Freire, a quen coñecín cando comecei xustamente a traballar no Centro Galego de Arte Contemporánea, xa algúns anos. A trayectoria de Miguel, como dicía Pilar, percorre moitos ámbitos da cultura e da educación. Abrangue os medios audiovisuais, o teatro, o cine, a literatura, o pensamento. Ademais de profesor de filosofía no IES Eduardo Pondal de Santiago, Miguel leva moitos anos vinculado á literatura infantil e xuvenil. Codirixe desde 2007 a colección Merlín de Edicións Xerais, foi director da revista de banda deseñada Golfini ata a súa desaparición. Tamén foi presidente da Asociación Galega de Literatura Infantil e Xuvenil, Galix, e, bueno, ten feito dentro dese ámbito tamén numerosos estudios sobre ilustración na literatura infantil. No que se refire aos medios de comunicación, foi unha das primeiras persoas que comezou a traballar cos medios audiovisuais, especialmente co cine no ensino, e tamén como ferramenta didáctica vinculada á filosofía. Experiencias que levaron tamén a numerosos ámbitos de estudio, a elaborar, a ser parte do comité organizador daqueles congresos da imaxe que se desenvolveron en Galicia, que eran P de Imaxe, a participar en diferentes seminarios, en diferentes publicacións. Como escritor, ten publicadas diferentes obras tamén no ámbito da literatura infantil e xuvenil, e noutros. En ese ámbito da literatura infantil e xuvenil, salientar algúns dos títulos, porque ten bastantes. O neno que tiña medo dos robots, ou o robot que tiña medo dos nenos, María e Maior, Contos de Reis e de Nadal. Tamén ten feito diferentes publicacións sobre teatro, como Estética e Teatro ou Teatro Alternativo, numerosos textos de carácter educativo e paradidáctico, e tamén participou en moitas publicacións relacionadas co ensino da filosofía. É tamén membro do Consello de Redacción da revista Tempos Novos. Desde que o coñezo, tivemos ocasión de colaborar en diversos proxectos relacionados coa formación do profesorado, tamén en proxectos no que o seu alumnado tivo un papel relevante a hora de elaborar materiais audiovisuais, de involucrarse na obra dun artista, por exemplo, de Tono Carbajo, de participar en charlas e debates de arte contemporánea. E teño que dicir que de sempre me impresionou a súa curiosidade e o compromiso por todos os ámbitos da cultura e do pensamento. E se teño que salientar algo da súa trayectoria polifacética, quixera salientar a de docente. Docente como constructor de ferramentas de pensamento e, polo tanto, de cidadanía. Docente como axitador da sensibilidade e da mirada, que de algún xeito nos define como individuos. Hoxe, como laicismo, o tema do laicismo, un tema tan complexo como extenso, vai nos ofrecer de seguro ferramentas para pensar, ferramentas que de algún xeito é algo que está na orixe dos Ateneos, construir desde a sociedade civil espazos como este de pensamento e de difusión da cultura. Sen máis, agradezolle que invitar que pudera estar hoxe aquí e doulle a palabra. Vindo de amigas, pues tiña que ser así, non? E son eu quen agradezo estar aquí, estou moi impresionado, non? Estou un día como este, aí caendo chuzos,
é que a xente se enfrente aos elementos para vir a escoitar falar de laicismo, bueno, ten un mérito bárbaro, non? De maneira que para min é unha honra dirixirme a xente tan valente, xa para empezar, non? Bueno, a hora de preparar esta charla, o título que ceibamos por aí era algo así como a asignatura, laicismo, asignatura pendente da democracia española. Era un título voluntariamente provocativo, o que pasa que, bueno, a hora de empezar a traballar nel, o enfoque inicial era un enfoque de centrarse moito, digamos, na problemática específica da democracia española neste momento, pero me pareceu que para justificar os puntos de vista que eu iba a defender, antes se decía que eu, injustamente, evidentemente, podía falar de casi todo, e, bueno, alguén decía que os filósofos somos especialistas en o todo e na nada, non? En calquera caso, sí que nos dá por meternos en abstraccións, non? E entón, con independencia de a onde nos pode levar esas abstraccións, a mí me parece que hai uns conceptos que hai que dominar ben, que hai que saber de onde vimos para justificar a onde queremos chegar. Isto fixo que, sin renunciar a enfrentar despois a problemática específica que ten o laicismo hoxe en España, que será o cerre da exposición, decidín facer un percurso histórico, unha reflexión histórica, partindo primeiro de aclarar conceptos. Que entendemos por laicismo? Bueno, dicir unha cousa, de cando en vez vou ler, porque eu teño unha certa tendencia a digresión e entonces me podo escapar e perderme, e para non perderme, bueno, trouxen isto escrito, de cando en vez farei algunhas lecturas de cosas que creo que é mellor, van quedar máis claras si as leo, ainda que ao mellor eso faga menos dinámico esta exposición. Advertido eso, moitas veces se ten tratado de distinguir laico e confesional, e a confesional, sobre todo polo feito de que na Constitución española non aparece o termo laico, sino o termo a confesional. Pero, se vamos aos dicionarios, podemos comprobar facilmente que son dous termos absolutamente sinónimos. No dicionario da Academia Galega, laico, que é independente de toda confesión religiosa, estado laico e sinónimo a confesional, un sinónimo. E, ainda que non preciso sinónimo, por lo menos no dicionario que manexei da Real Academia Española, pois o concepto é o mismo. Tanto unha cousa como outra, o que define é que o Estado é independente da religión, de calquera religión, que non hai ninguna religión oficial, e que o Estado, en calquera caso, garante a liberdade de elección de confesionalidade religiosa de calquera individuo, calquera cidadán. En canto a orixe etimolóxica da palabra laico, ven da palabra laos, que é unha palabra grega que se podría interpretar dunha forma máis ou menos común a demos, é o povo, pero que habitualmente se interpreta como o povo indiferenciado. O demos é o povo que asume xa un carácter civil, que asume xa a condición de cidadán. Cando nos referimos ao laos, nos referimos ao povo sin diferencia precisa, porque o laos se oporá posteriormente ao clérigo. Quen é o clérigo? O clérigo é, e esta oposición se existía no ámbito clásico, o clérigo é aquel que ten a capacidade de guiar, aquel que ten unha formación que en principio non atribuímos ao povo sen máis. Entón, este povo indiferenciado vai ser justificado nunha etapa que predomina na historia para justificar, como digo, a súa dependencia dos clérigos, de aqueles que si saben e son os que deben guiar. Pero na medida que o laico é sometido a esa situación de dependencia do clérigo, o laico é negado, ao laico se lle nega a súa condición de demos, a condición de cidadán.
Esta idea é básica para o que vamos a analizar posteriormente. Aclaremos agora que laicismo non é, que é outra das confusións frecuentes. Obviamente, ser laico non é ser ateo. O laico pode ter perfectamente calquera confesión religiosa. Ser laico non é tampouco ser agnóstico, é dicir, a diferencia que se fai normalmente entre o ateo e agnóstico, o ateo é aquel que afirma Deus non existe, o agnóstico é aquel que afirma non hai ninguna maneira de probar si existe ou non existe Deus. E laico non é ser anticlerical. Esta última é unha das partes máis, diríamos, problemática, porque, en efecto, o movimento laico ten adoptado, e isto é certo, históricamente, actitudes beligerantes contra o clero según tales ou cales religións, e en ese caso, obviamente, o laicismo adopta actitudes anticlericais. Pero eso non é a condición do laico. E en algúns casos, un laicismo coherente debería combater certas posicións beligerantes anticlericais e diferenciar determinadas actitudes de combate contra os clérigos que en algún momento son actitudes defensivas e poden estar justificadas de actitudes absolutamente injustificadas. Pero en calquera caso o concepto de laico non implica o concepto de anticlerical, en absoluto. Non ten por que implicarlo para nada, non? Que é o que a laicidade implica? Unha filosofía política e moral. Unha filosofía política e moral orientada a garantir a autonomía do pensamento individual. Esta é a idea clave. A idea clave do laicismo é o respeto a que os individuos escollan libremente as súas ideas, sexan do tipo que sexan. É necesaria esta concepción do laicismo para contrarrestar o comunitarismo acrítico das sociedades tradicionais. Que entendemos por comunitarismo? Entendemos, e isto era común, evidentemente, nas chamadas sociedades tradicionais, o feito de vivir en unha comunidade na que hai unha serie de valores que calquer individuo, polo feito de asumir a pertenza a esa comunidade, non pode discutir. Si ti naces nunha sociedade tradicional católica, ti tens que ser católico. Si naces nunha musulmán, ti tens que ser musulmán. E non tens dereito a separarte da comunidade, desa creencia, porque se te separas desa creencia, te separas desa comunidade. Iso é o que chamamos o comunitarismo. Evidentemente, o laicismo se opón ao comunitarismo. O laicismo defende o dereito de todo o mundo a desenvolver independentemente as súas propias ideas, as súas propias creencias de tipo religioso, de tipo ideolóxico, de tipo non religioso, de tipo ateo, se quixera. Tanto máis necesarias, naturalmente, son estas concepciones laicas nas sociedades pluralistas contemporáneas nas que vemos que conviven condicións religiosas ou mesmo as religiosas diversas, porque só mediante, e esta é a idea clave de todo o que vamos ver, só mediante o laicismo podemos evitar os conflitos intolerantes e os conflitos de restricción dos dereitos de unhas ou outras confesións religiosas ou de unhas e outras ideas. Pois ben, baixo o meu punto de vista, estamos asistindo a un movimento de reacción antilaica. Un movimento que incluso algúns chegaron a denominar como laicismo integrista, un concepto que, como di Henri Penarroiz, un dos ideólogos do laicismo en Francia, que é o berce do laicismo, non? Di que é un concepto autocontradictorio, non se pode ser laicista e integrista. Por qué? Porque o propio integrismo é precisamente negar a independencia da esfera privada, negar a independencia negar o dereito do individuo a poder pensar como quere. O propio laicismo non é outra cousa máis que recoñecer esa independencia. Por lo tanto, o laicismo é o ideal democrático que pretende construir unhas condicións sociais, xurídicas e políticas capaces de garantir o exercicio da liberdade de pensar de todo o cidadán.
estar a favor do laicismo implica logo estar a favor desta convicción religiosa ou a favor desta outra. Non implica estar a favor de ningún tipo de convicción religiosa, pero tampouco en contra. Implica comprometerse en asegurar que todas as religións, sin excepción, poidan ser practicadas sin que ninguna se atribúa ningún tipo de privilegio sobre as outras. Por esa razón, tan contrario ao laicismo era o Estado Nacional Católico franquista como era o Estado soviético que predicaba, digamos, unha filosofía de Estado atea. Un laico consecuente na URSS tiña que defender o dereito das persoas a súas conviccións e as súas prácticas religiosas. Non solamente a ter conviccións religiosas, sino a poderlas practicar debidamente. E iso é ser laico consecuente, sería ser laico consecuente na Unión Soviética. A clave, por lo tanto, está no xogo dialéctico entre a esfera privada e a esfera pública, e esa é a dificultade de establecer os límites. É un xogo entre a esfera privada, que sería libre, sin restriccións, e unha esfera pública, que se autolimita co obxecto de garantir as liberdades privadas. E o que resulta polémico é ver como é ese xogo dos límites entre a esfera privada e a esfera pública. Para comprender debidamente o risco que se corre a prestar oído a certas reclamacións demagóxicas agora disfrazadas de exigencias democráticas do tipo de se os europeos somos mayoritariamente cristiáns, entón na Constitución Europea debe incluirse un reconhecimento explícito da graza cristiana. Se os españoles somos mayoritariamente católicos, nas leis españolas deben recoñecerse unha atención proferente por parte dos poderes públicos á Igrexa Católica. Para evitar esa, para poder desenmascarar, digamos, o que hai detrás dese disfraz democrático das vellas prédicas clericais contrarias ao ideal laico, creo que é inevitable botar unha vista atrás. Por eso decía que ao final me tuve que remitir a recordar algúns feitos históricos que probablemente toda a xente que está aquí coñece perfectamente, pero algún quizá lle resulte máis ou menos, e en calquera caso creo que debe resultar a todos, e espero que resulte a todos, ilustrativo sobre as conclusións a donde nos leva. Ao votar o cristianismo como religión de imperio tras o edicto de Constantino á Igrexa cristiana, esta, de ser perseguida e mártir, converteuse en perseguidora, aplicando sobre as outras religións unha intolerancia maior incluso da que tiña sufrido, porque non hai que esquecer que realmente o imperio non perseguiu ao cristianismo por razóns religiosas, sino por razóns políticas. E a clave que fixo que Diocleciano decidira que había que perseguir aos cristianos era porque os cristianos se negaban a recoñecer o carácter divino do emperador. Pero ese recoñecimento do carácter divino era unha forma de sacralización do poder máximo do imperio, e era unha cuestión política, porque por lo demais o imperio afectaba absolutamente a pluralidade de religións. En certo xeito, ao se trocar na religión imperial, o cristianismo retirou ao poder político a identidade sacra, reservándose para sí o monopolio do sagrado. Pero só pudo facer este cambio mediante unha alianza íntima co poder. O emperador, como logo os reis durante a Idade Media, deixaron de ser divinos, pero unsidos, pasaron a ser unsidos pola graza do único Deus. Graza e unción que naturalmente se encargou de administrar o poder clerical, como moi ben ilustra esta imaxe do emperador Constantino. Ese xeito, a Igrexa trocouse na garante da legitimidade trascendente de orixe divina do poder e contribuiu a manter aos laos na condición de súbditos, é dicir, individuos infantilizados, suxeitos de deberes, non de dereitos. A película L'Ágora de Alejandro Amenábar, por moi discutible que poda ser
os seus acertos estéticos, a súa precisión histórica. Eu creo que, sin embargo, recolle ben esta mutación da Igrexa cristiana de perseguidora e mártir de perseguida e mártir a perseguidora e produtora de mártires. Hipatia, ao fin e ao cabo, foi unha mártir da persecución cristiana. E é curioso que o perseguidor, o instigador, os datos históricos non permiten asegurar que fose instigador directo, pero sin dúbida indirecto sí, Cirilo, ou se é San Cirilo, uns dos doutores da Iglesia, como tal, recoñecidos pola Iglesia Católica, e, como digo, un dos causantes da feroz persecución de xudeos e paganos na cidade de Alexandria. Desde logo, resulta tamén obrigado recoñecer os cambios de mentalidade que o cristianismo introduciu. E pode sorprender a alguén saber que o concepto de liberdade moderna debe moito á concepción do libre-arbitrio cristiano. É obvio que a idea do libre-arbitrio non ten moito que ver ca liberdade moderna no sentido que a interpreta neste texto Constant. Dicía Costa, o perigo da liberdade antiga consistía en que os homens, atentos únicamente a se aseguraren a participación no poder social, desprezaran os dereitos e os prazeres individuais. É certo, non? Isto se ve moi ben na concepción non só da República de Platón, como moitas veces ten dito, sino incluso da política de Aristóteles. A noción do dereito do individuo como dereito inapelable e último no que se constitúe a cidade non é clave para os gregos. Pero o perigo da liberdade moderna, advirte Costa, consiste en que, absorbidos polo disfrute da nosa independencia privada e pola procura dos nosos intereses particulares, renunciemos con demasiada facilidade ao noso dereito de participación no poder político. Obviamente, o concepto de libre-arbitrio é un concepto metafísico que se opón á concepción intelectualista socrática, aquela concepción que podemos simplificadamente ilustrar na frase de Sócrates: non hai homes bons, nin hai homes malos, só homes sabios ou ignorantes, co seu correlato ilustrado que diría: pechemos os cárceres, abramos as escolas. E ese, digamos, ese ideal ilustrado sigue alentando en calquera concepción de transformación dos sistemas penais, é dicir, a creenza de que a educación fai aos homes non máis coñecedores, máis sabios, sino ademais máis virtuosos. O que fai o cristianismo é precisamente rachar esa identidade entre home sabio e home virtuoso. A imaxe que representa moi ben esa, creo eu, esa ruptura é o mito de Fausto. Aí temos o Demo, a Mefistófeles, que é un espírito puro, por tanto, unha inteligencia perfecta, unha inteligencia que coñece sin os equívocos que os desexos, as partes inferiores da alma, como decían os gregos, interfire no exercicio da razón. E, sin embargo, escollo mal. E, naturalmente, desa maneira, arrastra ao sabio. Fausto é o sabio moderno que, sendo sabio, se deixa arrastrar polo mal. Esa idea, eu lle digo moitas veces aos nosos alumnos que eso para eles é unha cuestión obvia, é dicir, forman parte dunha tradición que cando ven os tebeos ou as películas de superhéroes, pois hai os superhéroes e os superviláns. E os superviláns que son científicos. A idea do científico tolo e maldado que quere apoderarse do mundo é unha idea de herdanza cristiana. Para os gregos sería impensable, non? Ou se pensamos que sí, que non abonda o saber para ser bo. Excepto xeito, en absoluto, entendo eu, carece de sentido interpretar que o radicalismo cristián da noción de liberdade, sen o cal non se pode entender a liberdade moderna, debía ter levado consecuentemente ao primeiro cristianismo cara a defensa dunha sociedade de individuos libres, na que a lei positiva, a
as leis promulgadas polo poder político se limitase a regular os mínimos comuns convivenciais, deixando que fose cada quen decidise libremente ser pecador ou ser virtuoso, o cal, por outra parte, inevitablemente será así, segundo os propios principios metafísicos desa concepción. Isto é un dos absurdos da dirección que vai a topar a Iglesia de querer obrigar a ser bo, cando pola propia concepción metafísica e teolóxica interna ao propio cristianismo, iso é absurdo. Non foi ese o camiño que seguiu, nin no plano doctrinal, co agostinismo político, nin na práctica institucional. A Iglesia erixíose en nai protector que non só guía mediante as ensinanzas dos clérigos ao rabaño no camiño virtuoso, senón que ademais non agarda que Deus se encargue de impartir o castigo aos pecadores post-mortem, senón que se atribúe a si mesma a condición de prazo executor da vontade divina nesta vida. Fixémonos nas figuras alegóricas que a Iglesia utiliza. Vimos antes a nai, logo a humanidade, o pobo, o laos, será considerado como menor de idade, precisado dunha guía externa, nunca autónomo, sempre heterónomo. O rabaño, isto é, torpes pero dóciles animais incapaces de saber por si mesmos que é o que lles convén e precisados, xa que logo, dos cuidados dun pastor. Como se encargará de precisar Kant, xa na época ilustrada, esta situación de heteronomía, é dicir, de que as normas tenen que ser recibidas de fora, equivale a negar a condición mesma da moralidade. Non hai conduta ética se non é o propio individuo quen decide autónomamente, segundo os dictados da propia razón, o fundamento do seu deber moral. A Iglesia, ao reducir aos individuos a condición de nenos menores de idade ou ovellas desprovistas de razón, estaba en certo xeito negándose a si mesma, contradicindo a radicalidade da liberdade metafísica que caracteriza o seu fundamento teolóxico. Mas iso foi o que históricamente aconteceu. E, por desgracia, é o que aínda segue a acontecer nas derivas integristas ou fundamentalistas do cristianismo católico ou non contemporáneo. O feito é que, tras o Concilio de Nicea, a alianza entre poder religioso e poder político impuso de facto a uniformidade religiosa e a imposibilidade de que os individuos escollesen libremente as súas creencias, o que foi a situación dominante, como sabemos, durante todo o período medieval, e non só na dominación cristiana. E aquí, eu me traigo esta imaxe curiosa, unha serie que está neste momento emitíndose, creo que acabou a súa primeira fase de emisión, ambientada en a idealizada Toledo de Alfonso X. Obviamente, se antes decía que agora non podemos garantir un escrupuloso rigor histórico, neste caso xa o rigor histórico olvidémonos, non? Pero, bueno, era por ilustrar esa imaxe de cidade tolerante. Sabemos que houve casos de tolerancia entre o califato e os poderes musulmanes e no caso de reinos cristianos. Pero en todos os casos nos consta que había unha religión que predominaba, que era a religión do poder, e as outras religiones eran consentidas, ni siquiera toleradas no sentido que vamos a ver do concepto de tolerancia moderna, sino consentidas. E os ciudadanos que practicaban esas outras religións tiñan limitados os seus dereitos respecto dos outros, non podían formar parte da xerarquía do exército, non podían formar parte da administración, tiñan tributos particulares diferenciados, etc. A Iglesia desenvolveu unha serie de instrumentos para exercer ese poder, non só sobre as almas, sino sobre os corpos. E sei que a Iglesia non me gusta moito que lle recordan eso, pero a Santa Inquisición foi instituída no ano 1184 para perseguir aos cátaros, e a partir de entón foi desenvolvéndose en outros estados. En España foi establecida durante o reinado dos reis católicos, co obxecto inicial de vixiar a sinceridade da conversión dos xudeus e musulmáns, e non desapareceu ata 1883, ben avanzado o século XIX,
despois da morte de Fernando VII. Claro, o que máis nos impresiona son os métodos, non? É dicir, vedes que hai por aí incluso un museo dos instrumentos da Inquisición e os métodos son aterretentes, non tanto polos instrumentos de tortura como polo espantoso auto de fe en que, aquí temos maravillosamente pintado por Goya, en que se sometía a vergonza pública aos condenados e algunhas veces acababa ca queima física do condenado, non? Con todo, é preciso ter en conta que en realidad estes métodos eran simplemente os habituais na aplicación de xustiza nesa época. Por lo tanto, non eran privativos da Iglesia. De feito, a Iglesia necesitaba un acordo co poder civil para executar as penas. O específico da acción da Iglesia era que estaban dirixidos ao control e represión das conciencias e das ideas, e que nesa represión trocáronse en freo e avance das ciencias. O máis coñecido é o caso do xuicio contra Galileo, o máis, non sei se chamalo espectacular, a queima pública na piazza dei Fiori de Roma de Giordano Bruno por defender o heliocentrismo, que por certo as actas da condena de Galileo non foron, non sei como se chamaría, correxidas por o propio papado hasta o papado de Wojtyla. Hai moi pouco que recoñeceron que Galileo tiña razón, hasta agora non o fixera. Bueno, hoxe na Plaza dei Fiori pois erixen unha estatua ao mártir da ciencia Giordano Bruno. De onde vimos? Vimos de todo isto, pero cando a partir do Renacemento se produce a división do cristianismo ca chegada da Reforma, Europa se convirte en un terrible campo de batalla. Se abre as guerras de religión, a noite de San Bartolomé, esa matanza feroz en París, a paz de Augsburgo, que dá fin á guerra civil no Imperio Alemán, non consigue pacificar a disputa, máis que por medio dunha fórmula que, de todos os puntos de vista, é absurda, non? A famoso cuius regio, cuius religio, non? Moi ben, se ti estás en un estado, principado, en que o teu señor é protestante, entón ti és protestante. Si estás en un católico, entón eres católico. E, se non, bueno, pues terás que abandonar a tua cidade e ir a outro lugar que seña da tua confesión. Se non tens que abandonar a confesión. Obviamente, nin esto, nin o Concilio de Trento, que foi o último intento que fixo o papado co apoio das monarquías católicas, fundamentalmente de Carlos V, para conseguir volver a reunificar aos protestantes, surtiu efecto. E, despois da famosa defenestración de Praga, dos enviados católicos do emperador, pois se comezou a terrible guerra dos 30 anos que asolou toda a Europa. En este contexto onde nace... antes de falar do contexto de nacimento da idea de tolerancia, vamos a ver agora, me interesa que evitar o maniqueísmo, de pensar que aquí os vós éramos católicos, o sea, os vós éramos protestantes, que, claro, a idea de limitar o poder do clérigo supuso un certo avance, é dicir, a libre interpretación dos textos sagrados, pero non hai que olvidar que os protestantes tamén exerceron feroz represión por os seus territorios, e claro, o caso do mártir Miguel Servet é moi significativo, non? Encontrei aquí esta estructura con un significativo unha significativa inscripción no podio que recorda que ele foi no mesmo ano queimado simbólicamente por os católicos porque se escapou deles, pero se escapou para aquilo de saltar da tisola para caer no lume, non? Porque caeu máis de Calvino e Calvino o queimou, pero non simbólicamente, físicamente, non?
como digo, neste contexto onde nace a idea de tolerancia. Os dous grandes teóricos da tolerancia son John Locke e Voltaire. Interesante ver, porque logo vamos a ver os límites do concepto de tolerancia, que Locke poña dous límites respecto aos cales se podía ser tolerante. Ele decía que non se podía ser tolerante cos papistas, é dicir, cos católicos. Podíamos ser tolerante con calquera tipo de cristianismo, pero que non fora papista, que non fora católico. O que pasa é que tamén por razóns políticas, non por razóns religiosas. E era, que isto o lo veremos a ver reaparecer na República Española, porque consideraba que eran ciudadanos non fiables. Por qué? Porque para eles o poder do Papa era superior ao poder do rei. E entón non eran fiables. E entón os papistas non podían ser tolerados. E non podían ser tolerados os ateos. Por que os ateos non podían ser tolerados? Porque os ateos non eran fiables a hora de facer negocios. O concepto de liberdade de Locke era a liberdade burguesa, a liberdade individual, a liberdade para enriquecerse, a liberdade que está na base da democracia liberal na que vivimos, non? Entón, claro, quen se pode fiar de un negocio con un tipo? Os negocios se basan en contratos e os contratos hai que confiar en que outro vai a cumprir. E como vai a fiar de un tipo que non pode xurar? O que xura por Dios sin creer en Dios. Todos os ateos non son fiables por esa razón. Voltaire non va moito máis alá en esa idea de tolerancia, ainda que non é tan expreso sobre a desconfianza extrema do ateo que digamos en Locke. Con todo, Voltaire era deísta e tamén lle parecía que os ateos non eran de fiar. É unha idea que permanece incluso como mayoritaria entre os ilustrados, é dicir, de que o ateo é unha persona incivil. O ateo non cree en nada. É dicir, unha certa confusión entre o ateo e o nihilista, non cree en nada. E como non cree en nada, bueno, pois ese tipo non é un tipo de fiar. Pois que te dará a puñalada cando poda. E entonces o ateísmo para esta xente ainda era un límite en esa aplicación da tolerancia. Pero non cabe duda que a intervención de Voltaire como difusor da idea de tolerancia vai ser clave no desenvolvimento do laicismo. Esa difusión, ele é un gran comunicador, é un gran armalanzas, é un gran movilizador de conciencias. Se pone en marcha por varios famosos affairs, varios famosos casos de utilización da xustiza de forma arbitraria por razóns religiosas. Os dous casos de máis sona é o caso do señor de Calab, ao cal acusan de ter aforcado o seu fillo que era católico, cando realmente o fillo se suicidara, e o feito de non denunciar o suicidio e facer que aparecera como unha simple morte é porque non quería que fora enterrado fora desa casa. E cando el confesa, mira, sí, é verdade, eu mentí e o meu fillo se aforcou, cando se descubren os sinais, pois non lle creen porque, claro, o fillo era católico, é protestante e, claro, matou o fillo protestante, non? E non ten un suicio sin ningún tipo de digamos, dereitos recoñecidos, non se pode defender debidamente e, como aparece nesa imaxe do centro, é torturado con un sistema de tortura habitual para que confese a pesar do cal ele non confesa hasta o último momento e ao final é executado. O caso quizá incluso máis sangrante, non, do Caballero de Lavar. O Caballero de Lavar é un rapaz de 19 anos. Isto lle impresiona moito a Voltaire porque a este rapaz unha das razóns polas que sospeitan del é porque encontran que na súa habitación hai obras de Voltaire. Claro, ser volteriano, ser contrario á religión. E o problema é que se lle acusa de ter roto un crucifixo que había en unha ponte. Entonces, unha vez máis, o suicio é un suicio arbitrario, sin as mínimas, digamos, os mínimos mecanismos de defensa, a pesar de todos os argumentos. As probas son do tipo de vimos que non se sacaba o sombreiro cando pasou a procesión de Semana Santa. Logo, tuvo que facer el
o de romper a cruz. Ainda que nos parece increíble, esas foron as razóns que levaron a ser executado na praza pública con 19 anos o Cabaleiro de Navarra. Esta escultura, por certo, está neste momento ao lado da iglesia do Sacré-Cœur en París. A iglesia do Sacré-Cœur foi construída por unha suscripción popular na época da restauración francesa, precisamente como desagravio do Sacré-Cœur contra os agravios anticlericais dos laicos. E cando acabaron de facer a iglesia, pois xa estaba de novo a República, na época de Gilles Ferry, con a escola laica, e os republicanos laicos decidiron, vale, bueno, pues nos ponemos a estatua do Cabaleiro de Navarra nun xardín ao lado, non? Entón, cando os rapaces se empeñan en ir a ver o Sacré-Cœur, que a mí me parece un espanto, un monumento arquitectónico non precisamente maravilloso, pero, bueno, os acompaño para ver ao meu Cabaleiro de Navarra. O concepto de tolerancia é un concepto limitado porque, aínda que foi un gran paso respecto á situación histórica de intolerancia, desde a perspectiva xurídica tolera que está nunha situación de poder respecto do que é tolerado. Dice todo o caso desde o punto de vista privado. Desde o punto de vista privado, un tolera, tolerar implica que admite o dereito do outro a ser, a ter un pensamento diferente e a defender públicamente o seu pensamento. Pero cando a tolerancia, se a tolerancia a convertimos no fundamento xurídico da liberdade de conciencia, a tolerancia non é suficiente. Por iso o laicismo vai máis alá da tolerancia. E a clave está na Revolución Francesa e a Declaración dos Dereitos do Home. E como non quería pasarme da hora, vou empezar a apurar un poquinho, senón non chegou a democracia. Os artigos da Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán claves son o 10, ninguén debe ser molestado polas súas opinións, mesmo as religiosas, en tanto que a súa manifestación non perturbe a orde pública establecida pola lei. Vemos que logo o artigo da Constitución da República é casi idéntico. O artigo da República Española. O artigo 11, a libre comunicación dos pensamentos e das opinións é un dos dereitos máis prezados do home. Todo cidadán poderá, por conseguinte, falar, escribir, imprimir libremente, respondendo do abuso desa libertad nos casos determinados pola lei. A clave da Declaración Universal dos Dereitos da Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán da República Francesa é considerar que o ser humano, por o feito de ser ser humano, ten uns dereitos inalienables, que ninguén, ni siquiera el mismo, te pode evitar, non? É dicir, un dos paradoxos que hai no pensamento liberal é por que non podo libremente venderme como esclavo? Pois non, non podes. É dicir, é un atentado contra os dereitos básicos do humano. Se te venderas como esclavo, deixarías de ser humano. Entón, os dereitos residen. É dicir, o único sagrado, diríamos, para este principio revolucionario, o único sagrado é o home mismo, o ser humano mismo. A partir de entonces, o proceso de ampliación e de universalización dos dereitos non se vai deter, vai ter os seus retrocesos e as súas loitas, pero os novos avanzos que poderíamos seguir hasta chegar á Declaración Universal dos Dereitos Humanos son ampliación destes dereitos. Pensade que, por exemplo, a República Francesa negaba a cidadanía a muller, e Olympe de Gouges, que reclamaba ese dereito, foi executada na guillotina. E, evidentemente, a Declaración Universal dos Dereitos inclúe tamén a muller. Por tanto, todo será unha continua ampliación. Cal é a reacción da Iglesia, da xerarquía eclesiástica? A reacción é o Silabus, que en 1984 Pío IX publica como anexo a encíclica Quanta Cura, na que condena por anatema os dereitos do home como impíos e contrarios á religión e cualifícaos como os principais erros do noso tempo. Posteriormente, tanto León XIII, que foi papa entre 1878 e 1903, como Pío X, papa de 1903 a 1914 e canonizado, insistirán en opoñerse á extensión e ampliación das liberdades democráticas, proclamando
a esencial desigualdade dos homes segundo o signo divino. Por outra banda, a Igrexa non abandona as súas pretensións de guiar as conciencias dos seres humanos mediante prohibicións, como por exemplo, exercendo a censura. A antiga Inquisición trócase en Congregación para a Doutrina da Fe, que establece a partir de 1556 un índice de libros prohibidos, conocido simplemente a palabra do índice, onde se recolle unha lista de libros cuya lectura se prohibía e que en aqueles estados onde a súa influencia le permitía tamén decidir que era publicable e que non, implicaba tamén a prohibición de imprimir textos, como por exemplo na etapa absolutista en España, en que sin o nil obsta la jerarquía eclesiástica ningún libro podía ser publicado. Non está de máis lembrar que a inclusión de libros no índice continuou ata o ano 1961, porque podemos pensar que estamos falando ainda da Idade Media, 1961. E máis, eu podo decir que levei unha sorpresa cando entonces tenía 17 anos e quise ler a Guía do Cristianismo de don Miguel de Unamuno, e o meu confesor me dixo que estaba no índice. É dicir, que no índice non solamente estaban os luteranos, os volterianos, os ateos, sino don Miguel de Unamuno, católico heterodoxo seguramente, ¿no? Pero que nunca renunció a fe católica. Soy un libro de Guía do Cristianismo, non o podía leer. En fin, e que pasa en España? Porque España presenta certas singularidades das que xa é momento de comezar a ocuparnos. A resistencia á entrada das ideas ilustradas tivo un maior éxito en España, por desgracia, que en outros países, e agora non vou deter nas loitas e os detalles do combate entre liberais e conservadores dos últimos séculos da nosa historia. Situémonos simplemente no ano 1877, porque aquí vai haber unha situación que me parece moi importante para o que me gustaría que despois discutiramos, non? É o momento da expulsión das súas cátedras dos profesores Francisco Ginés de los Ríos, os profesores da Universidade de Santiago de Compostela, González Linares Calderón, que foron os primeiros a ser expulsados, despois Giner, Nicolás Almerón e Gumersindo de Azcárate se solidarizaron con eles e foron expulsados tamén. Por que foron expulsados? Porque durante o goberno do Marqués, o Ministerio de Fomento do Marqués de Orobio, na etapa conservadora, Marqués de Orobio sacou unha norma que obligaba a todo profesor universitario a xurar, acatar o cristianismo, o catolicismo, a moral católica, a monarquía, e non decir nada que pudera ser interpretado como contrario a esas ideas dende a cátedra. Estos señores, por dignidad, se negaron a ese xuramento e foron expulsados. Iso dá lugar a dúas cousas que me interesa salientar. Unha, o nacimento da institución libre de ensinanza, sin duda alguna a primeira institución de carácter laica aberta á ciencia moderna que se creou en España, a primeira institución de ensino que se creou en España aberta a ciencia moderna sin ningún tipo de aceptación de ningún límite clerical. E a outra é a famosa polémica sobre a ciencia española, que enfrenta precisamente a Gumersindo de Azcárate e a Menéndez Pelayo, non? É moi interesante, porque Gumersindo de Azcárate publica un artículo en que di que o atraso da ciencia española, notorio, porque non hai ningún gran científico de talla universal, ten que ver ca dependencia do sistema educativo español e a dependencia do pensamento español da restriccións clericais. Entón, Menéndez Pelayo lle contesta con un libro, o sea, con un artículo máis prolongado, con unha lista enorme de científicos españoles. E entonces é curiosa a precisión que fará Unamuno pouco despois. Sempre creera que en España non tiña habido verdadeira filosofía, mais desde que vimos traballos de Menéndez Pelayo enderezados a nos probar que tiña habido filosofía española,
disiparon as últimas dúbidas. E quedei completamente convencido de que ata agora o povo español ten xa amosado refuso a toda a represión verdadeiramente filosófica. Convenceume diso ver que se chame filósofos a comentadores ou expositores de filosofías alleas, a eruditos e estudiosos da filosofía. E o mismo podía decirse respecto da ciencia, non? E, por desgracia, diríamos que ese atraso aínda non o temos superado, e cos recortes que especialmente afectan ao I más D e I, que hasta hai pouco era a estrela que nos debía guiar, pois me parece a min que ese atraso aínda durará máis do que desesaríamos. A batalla pola liberdade de cátedra en España non tería propiamente conclusión ata a chegada da Segunda República. E claro, aquí xa entramos na parte quente, non? A pregunta é, pecou o laicismo republicano dun anticlericalismo beligerante que ultrapasou os límites do razoable para aquel momento histórico, non? Esta caricatura da esquerda podía ser unha caricatura das moitas que publicaron na prensa republicana española da época, non? Para denunciar o carácter manipulador do ensino católico, non? Ainda que neste caso se refire ao caso do francés. E, por outro lado, hai unha serie da dereita, que me parece que xa a recollín antes, representa a laicidade como, diríamos, unha escalada que o laicismo debe acometer. A laicidade sería o cumprimento final de ese ideal. E en ese cumprimento a escola laica é fundamental. E é fundamental porque da escola laica, según a concepción que ven dos ilustrados, aquilo que vimos que tamén a ilustración ateniense pensaba, non haberá homes verdadeiramente autónomos, capaces de xulgar racionalmente, se non hai homes educados. E, por lo tanto, a escola debe chegar a todos. E, por outro lado, non podemos deixar esa escola en mans da Iglesia, porque a Iglesia ten uns condicionantes que ao longo da historia nos ten demostrado que se converten en atrancos para o libre desenvolvimento racional e especialmente no libre desenvolvimento científico. Esa é a clave da idea da separación o máis absoluta posible, diríamos, de todas as concepcións religiosas confesionais dentro das aulas. A batalla pola liberdade de cátedra non dará consolidado hasta a República. Traigo aquí a famosa discurso de Azaña cando era ministro da Guerra, en que proclamou aquelo de España deixou de ser católica, non? Que precisamente todas as forzas de dereitas e as forzas religiosas, clericais, consideraron unha verdadeira provocación, a pesar de que, se un lee o texto, verá que el di que, claro, que hai católicos e que o catolicismo é unha tradición, a pesar de ser católica, quere decir que eso non pode constituir o ser do Estado. Debe separarse Iglesia e Estado, que é o que realmente a República intenta na Constitución, donde no artículo 3 se establece o Estado non ten religión oficial, no artículo 27, respecto á educación, mestres, profesores e catedráticos son funcionarios públicos, a liberdade de cátedra queda recoñecida e garantida, e a continuación recoñece a liberdade de conciencia, o dereito de practicar libremente calquera religión, agás o respeto debido ás exigencias de moral pública, algo moi parecido ao que decía a Declaración dos Dereitos do Home. E no artículo 48, o ensino será laico, fará do traballo o eixe da súa actividade metodolóxica e inspirarase en ideais de solidaridade humana. Os artigos máis controvertidos, que agora non vamos a leer, simplemente recordar, son o 25 e o 26, donde se lle nega a religión católica, especialmente calquera tipo de privilexio, e se considera que toda confesión religiosa é unha asociación como outra calquera. E, por lo tanto, estará sometida ás leis de calquera outra asociación de ciudadanos para calquera positivo que se propone.
co que isto vai ter de repercusión en retirar determinados privilexios no ensino que as órdenes religiosas católicas tiñan, e especialmente, evidentemente, nos jesuítas, que porque nas súas órdenes se establece a dependencia directa do Papa, consideran, como decía Locke no seu momento, que non son de fiar, e, por lo tanto, se eles obedecen a un poder distinto do poder da República, a os jesuítas que van prohibidos, os jesuítas se les cerra e se les expulsa. Hubo activistas republicanos, por exemplo, Fernández de los Ríos, chegou a ser ministro de Educación e sobriño de Ginés de los Ríos, que intentaron establecer, digamos, pontes cos grupos católicos, cos grupos máis moderados, e fracasaron. E é moi posible, digamos, que a perspectiva, podemos pensar que, ao marxe de que efectivamente os historiadores non se ponen de acordo se xa a xerarquía clerical estaba envolta tamén nos conciliábulos para o golpe que logo se trocou en guerra civil, ou non cabe dudar que esas decisións pudieron acelerar a división entre católicos e non católicos e ser un detonante da guerra civil. É fácil decir agora ca perspectiva do que pasou, non? En calquera caso, o que ganou foi o retroceso, o nacionalcatolicismo. O nacionalcatolicismo que volve a unha concepción identitaria, comunitarista do ser español. Ser español é ser católico. Se non eres católico, non eres español. E entonces, bueno, os libros de texto, de novo a educación se deixan máis en boa medida das órdenes religiosas católicas, a Franco se lle recibe baixo palio, non me vou de ter. Chega a Constitución Democrática. E aquí é onde nos temos que preguntar si hai, primeiro, si a Constitución Democrática responde ao ideal laico ou, como algúns din, esa alusión á confesionalidade queda un banzo por detrás do que nos, ou eu, de aquí, interpreto que é o compromiso laico. O artículo 16.1 di garantes a liberdade ideolóxica, religiosa de culto dos individuos e das comunidades e máis limitación nas súas manifestacións que a necesaria para a conservación da orde pública protegida pola lei. O 3. Ninguna confesión terá carácter estatal. Os poderes públicos terán en contra as creencias religiosas da sociedade española e manterán as conseguintes relacións de cooperación ca Igrexa Católica e as demais confesións. Esta alusión explícita á Igrexa Católica foi, evidentemente, unha exigencia das forzas moderadas na redacción da Constitución e, a min, dende a perspectiva laica, me parece unha concesión inadecuada, que rompe precisamente ese principio de laicidade e de recoñecer como idénticas a todas as confesións religiosas. Pero obviamente é compatible con un desenvolvimento da laicidade. Pero o grave foi que o Estado Democrático Español firma xa no ano 76, antes incluso de aprobar a Constitución, un concordato que logo será revisado despois da Constitución. E en ese concordato acorda determinados privilexios que sí que me parecen directamente incompatibles con a concepción da neutralidade do Estado con respecto a calquera religión. Concordato que, como digo, é completado con un acordo posterior á Constitución do ano 1979 que era obrigado porque había algúns dos artículos do anterior concordato que eran directamente anticonstitucionais, entón tiñan que cambiarlo, non? E en ese se establece, por exemplo, o principio de que os profesores, o sea, que o Estado vai garantir que no ensino público exista ensino católico e que aqueles que van a dar o ensino católico sean sacerdotes ou, non sacerdotes, perdón, personas directamente delegadas pola propia xerarquía católica. É dicir, o Estado cede a Igrexa unha atribución que debe ser do Estado, que son os profesores, digamos, a cualidade de ser un profesor digno do deixa en mans da Igrexa, e, sin embargo, que pagan o Estado, pagan os ciudadanos os seus impuestos.
Esto sí que me parece grave, y esto me lleva a un punto que, tratando de correr ahora, salté, y que me interesa salientar. O laicismo significa, por medio do principio de separación entre a Iglesia e o Estado, non solamente o feito de que o Estado garante aos cidadáns unha liberdade para escoller, e, por lo tanto, nega que dentro do Estado se faga ningún tipo de instrumentalización de unha creencia religiosa para arrastrar vontades ou para dificultar que a propia elección personal se exprese. Isto é unha parte. Pero, cuidado, esa separación garante tamén a Iglesia a súa plena independencia, cousa que, por exemplo, o franquismo non garantía. Franco tiña a atribución de escoller os cardenais, escoller os obispos, e o problema do límite nesa independencia plena está en que, ao final, acaba sucedendo eso, non? É dicir, o Estado dá concesiones a unha religión e, ao cabo, esa religión tamén hace concesións ao público. É dicir, ya que veíamos na imaxe do emperador baixando a cabeza para ser benzoado polo bispo, non? Eu te dou, ti me das, non? Isto é o que se ten que acabar dende a concepción laica. Mentre ese ideal de laicidade non se conquiste, a persistencia do conflito religioso, entendo eu, vai ser inevitable. E temos continuamente exemplos. Eu aquí saliento uns cuantos. O conflito escolar. Por que a escola debe ser laica? Creo que acabo de explicarlo ben, non? A través da historia o vimos, primeiro, porque o único límite ao ensino debe ser, o ensino público, debe ser aquilo que move a concepción, a que fundamenta a concepción da Constitución, que son, en última instancia, os dereitos humanos, os dereitos da persona, aquela moral cívica mínima, como di Adela Cortina, para diferenciarse ou para responder a crítica que ás veces ven dentro da Iglesia, de dicir, claro, se non admitides a nosa guía, entón o único que tendes é relativismo, todo vale. Non, non. O ideal democrático é tamén un ideal moral, un ideal cívico moral, pero ese ideal moral non te di a ti como tes que facer para pasalo mellor ou pasalo peor. Non te di a ti como tes que facer para non pecar. Non se mete na túa vida privada hasta chegar ao cuarto de baño e ao leito donde vas a deitarte con unha muller ou con outra, con un home ou con outro. Iso é o que non fai a moral cívica. Iso é o que distingue unha moral cívica de unha moral religiosa. Por lo tanto, cal é o problema de que, digamos, si estamos nunha sociedade maioritariamente católica, deixemos as cruces? E por que non os velos? E por que non os símbolos de todas as outras religións? Que é o que vamos a facer? Vamos a multiplicar. Se eu deixo na aula un crucifijo, eu que teño na miña clase alumnos de orixe magrebí que son musulmanes, que pasa? Teño que poñer ao lado un retrato de Mahoma? É absurdo. A única maneira de garantir justamente que a escola sexa de todos é a neutralidade perfecta entre toda a religión. O problema da educación para a cidadanía é unha clara ocasión inventada. É dicir, eu non me vou a estender eso porque podría alargarme máis do tempo que quero, porque xa me salí do tempo. Non cabe que aquí hai un problema clave, que é o problema que decía antes, da moral cívica, de que hai unha moral cívica, e, por lo tanto, debe ser educada, debe ser educada aos ciudadanos. Pero esa moral cívica non quere decir, evidentemente, adoctrinamento. Esa moral cívica inclúe entre os seus principios o dereito a ser crítico. O problema da ciencia e a religión, claro, pensade que en Estados Unidos hai determinados estados
que decidiron democráticamente que nas escolas, bueno, chegaron a decir que non se podía dar o darwinismo, porque era contrario a Biblia. Y en este momento hay estados que dicen, bueno, muy bien, explica, el profesor de biología explica o darwinismo, pero entonces hay que explicar tamén el diseño inteligente. Es una modalidad de creacionismo. ¿Qué pasa? Y si temos, pues non sei, algún grupo que decide facer ahora unha secta astróloga, vamos a ter que facer tamén explicación non solamente das leis de Newton, sino ademais da influencia dos astros sobre a vida das personas e dar astrología, por favor. O problema do desenvolvimento da biomedicina, evidentemente a Iglesia, se a Iglesia pensa que realmente as células nais son unha forma de aborto e o aborto do asesinato, pues ten dereito a reclamar dos seus científicos e das persoas que participan desa creenza que non utilicen a biomedicina e non a practicar a biomedicina, pero teñen dereito a negarnos aos demais que non creemos en eso, eses avances científicos. A Iglesia como grupo de presión ten todo o dereito a expresarse nas rúas, a manifestarse, pero igual que calquera outro grupo cidadano, sin atribuirse un privilegio maior. E aquí é onde me parece que esta mestura entre poderes políticos e xerarquías religiosas que evoca ao Franco baixo palio non acaba de romperse e, mentres tanto, ese ideal de laicidade está por conquistar. Eu recollín, entre moitas que podía recoller, esta noticia do Faro de Vigo. Moi ben, hai unha serie de concelleiros que van a unha procesión do Cristo, pois non pasa nada, non? Ainda que, o feito de ser salientado, había tales concejales del PP, tales del PSOE, pero cando eso se convirte en un ritual público, como, por exemplo, o... iba a decir xuramento, pero non lle chaman xuramento, esa ofrenda ao apóstol, por favor, non me vou a poñer eu aquí como Buñuel recordando que quizá quen está soterrado aí non seña o apóstolo Santiago, senón o bispo Cristiano. Dame igual, simplemente que non pode ser unha ceremonia con un poder público, unha ceremonia religiosa. Claro, os efectos de hipocresía que se producen, como unha muller que tuvo un fillo con medios que a Iglesia condena expresamente e que, sin embargo, despois se pon para ir á procesión, por favor, me dá igual, pero que non o faga como dirigente político, que o faga como ciudadana privada. Más complicado, y con eso termino, porque aquí non entendo moi ben, non? É dicir, a Iglesia claro que ten dereito a decir que Torres Queiruga non se acorda ao dogma, e Torres Queiruga saberá se seguirá pensando que él pensa que é justo ou se acomoda a esa restricción. Pero que está fora de lugar é que o señor Juan José Tamayo o conviden a un congreso e salga a jerarquía dicindo, cuidado que non é un teólogo católico. A mí que me importa? É un señor que sabe, e por eso o chaman a ese congreso. É dicir, esa confusión entre os espacios públicos, os espacios do común e o espacio privado, o espacio das conviccións personais, se fai inevitable mentres ese ideal laico non se cerre. E concluo con un aspecto que quizás seña o máis polémico de todo, non? Que é a cuestión dos límites ao que o propio crente religioso pode considerar unha insuria ás súas creencias por parte, por exemplo, de artistas. Como sabedes, as caricaturas de Mahoma deron lugar a que os autores das caricaturas foran amenazados de morte e un casi foi asesinado, se salvou polos pelos. E quizá é menos coñecido, pero non hai moito tempo, hai uns meses, no Teatro María Guerrero de Madrid estrenouse a obra Gólgota Picnic, que era obviamente unha obra enormemente provocadora, é dicir, con unha revisión francamente
agresiva da figura de Cristo, que evidentemente eu penso que as autoridades eclesiásticas poden moi ben considerar blasfema. Si poñedes Golgotha Picnic e vades a internet, empezarán a salir páxinas integristas, supoño que empezarán a desaparecer, pero a primeira vez que probei salían páxinas integristas que se confabulaban para matar a Rodrigo García, que é o autor da peza e o director da obra. E, de feito, na porta do teatro había reunións para pedir pola súa alma, non sei que, non, e tal, parecidas as que hubo no seu tempo con Jerusalem Marie, a película de Godard. Pero o meu asombro foi descubrir que cando Rodrigo levou esta obra a París, se sucedeu o mismo en París. Tamén en París hubo rogativas de católicos rezando na porta do teatro. Eu, obviamente, estou en contra das insultas e considero que de ninguna forma podemos atentar contra o dereito das persoas a pensar o que queiran. Pero, claro, o límite da creación artística, cando se pode falar de que hai insuria ou non hai insuria, é enormemente complicado. É insuria a novela de Kazantzakis, La última tentación de Cristo. É insuria a película que fai Scorsese, porque non se limita a ser palabras, sino que ademais vemos a Cristo abrazado con unha muller. Non ten Kazantzakis e Scorsese, non teñen dereito a dar unha visión distinta da visión que a xerarquía impón. Na minha opinión, sí. E, por lo tanto, insisto, mentres non consigamos desenvolver o ideal de laicidade, estes conflitos reproduciránse constantemente. Por eso, eu quería lanzar a idea de que en este país ainda necesitamos un observatorio de laicidade, un observatorio laico, que en cada momento recorde, non, ese non é o camiño, non, por ese camiño, e con esta idea quero concluir, me parece que non é unha idea absolutamente temeraria. Si seguimos por ese camiño, o camiño da indefinición entre o que é do común e o respeto entre todas as ideas privadas e o que é de cada quen, e, por lo tanto, deben desenvolverlo nos seus ámbitos diferenciados do ámbito do Estado, podemos mañán volver ao integrismo. A religión que máis se está espallando polo mundo, e a mí me costa traballo creer como é posible, é o islamismo. E o islamismo é unha das religións en que os integrismos fundamentalistas son máis vivos. Pero ese integrismo, non nos olvidemos, tamén está en sectores católicos, por exemplo, que apoian a Marine Le Pen en Francia. E ese integrismo, en este caso non católico, está no Tea Party de Estados Unidos, que posiblemente apoyarán ao rival de Obama nas próximas elecciones en Estados Unidos, como apoyaron no seu momento a George Bush, que, por certo, foi desde a presidencia o que apoiou que nas escolas, evidentemente, había que enseñar tamén o creacionismo, por favor. E nada máis, con isto concluo.